Aquí, as moléculas dos gases máis lixeiros acadan unha velocidade que lles permite escapar cara ao espazo interplanetario sen que a forza gravitatoria da Terra as poida reter. Pero non teñades medo de que se perda o noso aire da atmosfera, non? Pois os gases que se escapan só representan unha pequenísima parte da atmosfera terrestre.